O pleno de Boiro deu luz verde á aprobación inicial do plan de mobilidade urbana sostible do municipio. O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Boiro acolle unha tarde-noite de onte a sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de novembro. Nela tratáronse 7 puntos a meirande parte aprobados logo do seu debate. Primeiramente tratouse a aprobación inicial do plan de mobilidade urbana sostible do Concello de Boiro. Como digo, é un plan, un documento que define a mobilidade da nosa sociedade, da nosa economía, das nosas características que nos distinguen do resto de municipios e de territorios. Ante a pregunta de para que sirve, temos dúas respostas, entre outras moitas máis, pero dúas principais. En primeiro lugar, para realizar unha correcta planificación dos servicios e garantir o acceso e accesibilidade a centros de traballo, a centros administrativos, comerciais e a industria. E, en segundo lugar, especialmente, a chegar maior puntuación e poder concurrir a subvencións de carácter especialmente europeo e seguir tamén a estela de outros municipios, como pode ser o Concello de Ribeira. No? Polo que sinala a importancia de planificar os servizos, os medios de transporte e as infraestructuras e tamén de realizar actuacións para reducir a contaminación e as emisións, a vez que se impulsaría a economía local, proposta que contou co respaldo do Grupo Socialista e de Boiro Novo. Eu comparto que este documento é un documento vital e importante para o desenvolvemento do pobo de Boiro, porque precisamente recolle cuestións fundamentais para convertir a Boiro nunha cidade do futuro, unha vila que queremos que sexa a todos e accesible a todos e a todas. E en este documento pues, se reflite claramente os proxectos que se desenvolveron durante a miña etapa como concelleira de deportes, como pode ser a conexión co carril do carril bici existente co centro urbano de Boiro, como pode ser o proxecto que se redactou do carril bici para Escarabot. Pero contou coa abstención do BNG e o rexeitamento do PP. En definitiva, este plan de mobilidade sostible choca co seu modelo de xestión neste sentido, o que nos leva a pensar que vostedes non creen neste plan. É un plan que sí que ten boa intención, está cheia de desideratos, pero para vostedes este plan responde á segunda resposta que nos daba o señor Treus cando nos decía para que sirve, e dounos dúas respostas. Pois a este goberno este plan sirve nada máis e nada menos como requisito para poder cobrar as subvencións das diferentes administracións. Nos imos a votar en contra porque é un documento que non foi elaborado ca participación do Partido Popular, entonces como se comprenderá, non o imos apoiar. Esta é a aprobación inicial e veremos de ser partícipes cas alegacións correspondentes. Outros puntos que se aprobaron foron a modificación da ordenanza reguladora da taxa polo servizo de cemiterios, con 8 votos a favor do PSOE e 8 en contra do resto da corporación. A ordenanza reguladora do estacionamento e pernoita de caravanas no Concello tamén saiu adiante con 8 votos favorables dos socialistas, 2 en contra do BNG e 6 abstencións de PP e Boiro Novo. Sen embargo, a moción dos nacionalistas en apoio ás reivindicacións dos bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira foi rexeitada cos votos en contra de PP e PSOE. En aras de os acordos que recolle a moción, que se resolvan a súa situación laboral, que se faga un convenio no que todos se sintan acollidos e tuvemos noticias nestes días de que se vai a poñer en marcha unha negociación, eso esperamos, e que sexa satisfactoria para a parte dos traballadores que a que lle corresponde, que neste caso son os bombeiros. Presentámolo evidentemente, porque no BNG sempre estamos do lado dos traballadores. Esta é unha moción, esta é unha falacia. Mire, esta moción é o que único que amos é a desorganización do BNG. Desde o principio se lles ofertou un convenio aos bombeiros, e que en principio aceptaron. E 2 ou 3 días despois chegaron, dixeron que non, trouxeron un convenio novo e se puxeron en folga indefinida. Esperamos que este conflito se poda solucionar, como calquera negociación conflictiva, pero é unha negociación que se está levando desde outras administracións. Nos desexamos que os traballadores e a administración cheguen a acordo, pero en este caso, en esta moción, non estamos de acordo. Outra proposta que se aprobou foi tamén dos nacionalistas sobre a celebración do 25 de novembro,
Documento que contou con 5 votos en contra do PP.